O mecánico de estrelas. Cando Henry respondeu ao anuncio de "Búscase mecánico, xornada nocturna", xa máis imaginara o que estaba a agardar. A entrevista fora relativamente rápida e sinxela. Buscaban un mecánico a quen non lle importase traballar de noite, que tivese coñecementos en iluminación, e, isto era o máis importante, que non falase con ninguén sobre a súa ocupación. Isto último non era ningún problema, xa que Henry vivía só e apenas se relacionaba con ninguén. Así que, por moito que quixese, non tería que contarlo. Todo indicaba que era a persona aceitada para o posto, polo que o seu entrevistador deulle, sen máis, os parabéns e díxolle que conseguira o traballo. Proporcionoulle unha chave e pediulle que se presentase antes do anoitecer nunha calella situada tras a Rúa da Galaxia. Ali atoparía unha porta de cor negra cun cartel de "Prohibida a entrada a toda persoa allea a este espazo". A chave abriría a porta. Colleu e marchou. Pasado un tempo decatouse de que non tiña nin idea de cal era realmente o traballo que debía desempeñar. Quiso volver ao lugar da entrevista, pero non lembraba onde fora. Era curioso, pero nin sequera lembraba a cara do seu entrevistador. O único que quedara daquela reunión era a devandita chave e aquela porta. Non me queda outro que ir ali, pensou. Foi ata a casa, puxo a funda e o cinto de ferramentas e saíu cara á Rúa da Galaxia. Ao chegar atopou a calella e ao internarse nela, a porta negra. Non había lugar a dúbidas, o cartel estaba ben claro. Prohibida a entrada a toda persoa allea a este espazo. Pareceulle curioso que a palabra espazo... Espazo. Está en grande. Estivese escrita en mayúsculas, pero tampouco lle deu maior importancia. Sacou a chave e abriu a porta. Dentro deu cun corredor que conducía cara a un ascensor antigo. Non había nada máis, así que camiñou ata ali. Ao entrar no ascensor atopou unha carpeta e un sobre co seu nome. Benvido, Henry. A partir de agora encargaraste do mantemento das estrelas. Lembra que é un segredo. Nesta carpeta están as túas tarefas de hoxe. Arriba tes todo o necesario. Que teñas unha boa noite. Acaso unha broma? Dixose a si mesmo. Non era a primeira vez que alguén intentaba rirse del, pero isto xa lle parecía demasiado. No elevador só había unha panca para subir e baixar. Nunha etiqueta puña ceo e na outra terra. Todo moi rudimentario. Non sabía moi ben que pensar, así que, movido pola curiosidade, tirou da panca cara arriba. Comezou a subir lentamente ao principio, pero despois foi acelerando cada vez máis e máis. Finalmente, o artefacto detívose e a porta abriu. Henry non daba crédito o que vía. Diante dele estendíase un inmenso espacio de cor acibeche. Parecía non ter fin. Había miles de pequenas luces que, como se estivesen penduradas do teito, o alumeaban. Sen decatarse, saíra do ascensor e agora aboiaba no espazo. Que sensación! Era como estar voando. Abriu a carpeta e mirou o seu contido. Dentro había un mapa estelar e unha listaxe de tarefas. A Sirra, Alderamín e Mirfag fundiuse unha lámpada, cambiaron urgentemente. Mirou o mapa e ali estaban rodeadas con círculo encarnado. Eran nomes de estrelas, pero sería certo que aparecía na listaxe. Tiña que comprobalo. No sobre puña que arriba tiña todo preciso, así que debería haber algo ali que lle axudase a indagar se todo aquilo era real. Mirou ao seu redor e viu que ao lado do ascensor había un grande armario. Dentro atopou toda clase de cousas, lámpadas de diferentes tamaños e formas, botes de aceite, porcas, e o máis sorprendente de todo, unha bicicleta. Non pretenderían que pedalease miles de kilómetros, non? Despois do visto, non teño nada que perder, dixose a si mesmo. Así que colleu unhas poucas lámpadas e montou unha bicicleta. Mirou no mapa con atención e colocouse en dirección a Sirra. Sirra é o nome dunha estrela. Ao comenzar a pedalear, esluíuse o espazo, como cando un vai no coche a gran velocidade. Case sen esforzo, percorreu o trasecto ata a estrela en cuestión de minutos. E era todo ler. Porque está guai. Creo que